Por suposto, papá e mamá, felicidades, tedes un artista na casa e a máis sabédelo. E a vos quero comentárvolo. Acabades de escoitala cantar, acabades de ver o que vos truxo. E agora quisera pedirvos que lle derades un aplauso grande a un artista. Chamase Fátima, Fátima Pego, ¡ese aplauso arriba! Moitísimas gracias. Certo tamén que teño que presentar a dos artistas. E sei que están deseando conocelos. Son os nosos, ven aquí, ven aquí. Aquí ustedes. E non sei a min porque non me verrades así. Teño que desnudarme tamén. Certo que dos artistas grandes, un orgullo poder contar con eles por moitos anos en París de Noia. Os nosos compañeiros son os nosos Zipizape, Héctor Bordón, Dani Bolaños, esa rosa